responsabilidade afectiva. Se ti non és afectivamente responsable coas persoas coas que te vinculas, ti non és socialmente responsable. Ti militas exactamente igual que te relacionas no teu círculo íntimo. Cando ti miras o teu círculo íntimo e ves o nivel de compromiso real desas persoas contigo, ese é o compromiso real que teñen coa sociedade, co mundo, co planeta. A forma na que te vinculas cas persoas é política. O paisano que che fai un ghosting, sí, xa se pode abandeirar do que queira, non é responsable políticamente. Cando todos compramos, non, estas falsas liberdades e todo isto, falamos desde a consigna, logo militamos desde a consigna. Non hai pensamento crítico, hai medo a pensar, hai medo a responsabilizarse do teu ecosistema afectivo, logo hai medo a responsabilizarse da sociedade. O problema de saúde mental que vemos na sociedade é un problema político. É un problema político e estructural. Non é o teu problema. E xa o dixen noutro vídeo, non é o teu apego evitativo. Non é o teu medo ao compromiso. Non é a túa falsa liberdade de agora vou e veño. É un problema estructural que afecta o social. E vou nomear que iso afecta ao cultural no máis amplo. Porque, ao fin, cultura non é o libro, non é a canción, non é un evento. Cultura é a forma na que nos relacionamos en sociedade, co mundo. Nadie pode ser afectivamente irresponsable contigo e ser un ser político responsable coa sociedade, co que di defender. É absolutamente falso. É falso. A súa estrutura política non existe. É unha fachada. É performativa. Ti coidas o teu como coidas as persoas. Ti non és moi galeguista e amante da túa cultura se non és capaz de amar as persoas que tes de par. Se ti non podes coidar do teu círculo máis íntimo, ti non podes coidar da cultura.